Lembro ter comezado a escribir pois ao pouco de empezar na escola. Eu comecei na escola aos 6 anos. Supoño que despois de ler os primeiros textos literarios que aparecían naqueles primeiros libros, por imitación daqueles textos, pois foi como xurdiu os primeiros textos propios con vontade creativa. Despois, un pouquinho máis tarde, xa non tan pequena, lembro que o primeiro contacto así forte, impactante coa literatura galega foi co libro Follas Novas de Rosalía de Castro, que me regalaron os meus pais cando tiña para aí máis ou menos uns 10 anos, que agora o vexo como un libro moi difícil, moi complicado para unha idade tan temperá, pero que daquela xa me gustou moitísimo, sobre todo algúns poemas que me chegaron fondamente. Despois de ler ese libro durante moito tempo, quizás foi o único libro que había na miña casa de literatura en galego. Durante moito tempo foi todo o que escribía durante nena, era unha pura imitación ao meu xeito de Rosalía, e a partir de aí nunca o deixei. Xurdiron outros autores, outras influencias galegos de fora de Galicia, pero Rosalía foi a primeira referencia para mí.